Pois moi bons días e gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa. Están ainda chegando compañeiros. Bueno, é un tema moi grave. Dende Compostela Aberta pois denunciamos que os pregos de centros socioculturais son unha bomba de reloxería e pedimoslle ao goberno municipal que os retire. E non o pedimos agora, senón que o pedimos xa fai unha semana, o día 17 de novembro, o pasado mércores, a través dun rogo. Non houbo ningunha manifestación por parte do goberno municipal. Facémolo a través dun rogo, é un rogo moi sinxelo, inda que está, penso que é moi ben fundamentado, porque fixemos unha lectura que pensamos que o concelleiro Javier Fernández non fixo. É un concelleiro que parece que non lee, asina, pero non lee. Entón, nos o pasado mércores presentamos un rogo porque consideramos que é un tema moi grave, que implica moitísimos traballadores que traballan na rede de centros do Concello de Santiago, que están moi preocupados, que pensamos que o concelleiro non fala con eles e ademais non fai lectura comprensiva, non? E isto tense que falar no pleno. Vemos que, saímos dun pleno extraordinario, agora mesmo o concelleiro, ademais de non ler, tampouco dá contas. Pasea polas obras, pero non dá contas. Asina os pregos de centros. Estos pregos non están para aprobar nunha xunta de goberno. Son meros borradores con moitísimos desaxustes. E así pensamos que é necesario que en pleno municipal, como xa pedimos a pasada semana, pois o goberno municipal, sexa a través do concelleiro, que non fala tampouco nos plenos moitas veces, pero que, que se ten que explicarlle ao alcalde como hai que ler uns pregos, pois vamos a ver que o que pensan. Pensamos que son unha bomba de reloxería e fixemos unha lectura, xa que os concelleiros parece que deste goberno non leen, pois, aquí estamos a xente da oposición, non para implicarnos en procesos de atención, de control ao goberno, sino que temos que ler o que non leen os concelleiros deste goberno. A min realmente pareceme increíble a situación destos pregos e vou explicarvos os 14 puntos, son 14 puntos, non son 3 ou 4 puntos de desaxustes, de incongruencias, de inconcrecións, sino son 14 puntos que atopamos nos pregos. Efectivamente, estes pregos non van a... Inda que o goberno non queira retiralos, que debería facelo para non perder tempo, non van a aguantar un proceso de licitación. Van ter unha resposta por parte dos traballadores e por parte das empresas que se queiran presentar. Son uns pregos que efectivamente plantexanse en lotes, pensando nunha posible amplitude da concorrencia e posibilidade da concorrencia, pero tal e como están plantexados non van a despertar ningún interés en ningunha empresa do Concello que traballan no Concello de Santiago, porque son totalmente inasumibles. E son inasumibles, e vou ir punto por punto, porque penso que o concelleiro, se ve a rolda de prensa, o mellor xa nin ten que ler, simplemente que vaya mirando co dedo que lle vou dicindo, non? En primeiro lugar, os horarios de apertura dos centros están mal plantexados nos pregos. Algúns centros de cabeceira, dos máis importantes, e que dan un servicio a unha gran poboación, terían que pechar polas mañás con estes pregos. Ademais, non casan a apertura de moitos centros de cabeceira ca apertura das bibliotecas. Entón, dáse a situación que, según os pregos, as bibliotecas estarían abertas, pero non estarían abertas os centros. Entón, non poderíamos entrar. O segundo punto, que penso que é moi importante, porque é algo que levamos falando dende fai moitos anos, que necesitamos abrir os centros socioculturais, non todos, efectivamente, pero sí crear unha rede
de proceso de apertura os sábados e os domingos, que é cando a xente podemos disfrutar dos centros. Con estos pregos, outra vez, non se van a abrir os centros socioculturais, hai unha bolsa ridícula de atención para os sábados e os domingos, que o que se plantexa con iso é que logo que se diga que non hai horas de apertura para abrir os sábados e os domingos. Este goberno non quere dar acceso ás asociacións e aos colectivos para que traballen os espacios, para que puedan desenvolver as súas actividades os sábados e os domingos, que cando a xente non traballa e ten tempo, cando non estudia e ten tempo para gozar dos seus recursos municipais. Pero xa sabemos que todo o que teña que ver con autoxestión e non control, porque non vai a ser que logo atopen resistencias por parte e que non vexan como funciona a situación dos centros pechados os sábados e os domingos. Isto é insostible, non? 4 anos máis, 2 anos máis, que a posibilidade de ampliar a 4 non podemos permitilo. Despois, no lote de atención ao público, que é o lote número 3, contratan só a 14 persoas para atender o público dos centros socioculturais do Concello a media xornada. Non cumplen cas horas da subrogación tal e como están traballando agora. Queren instalar 3 cámaras, isto é unha cousa que, bueno, é un goberno que está obsesionado co control da imaxe da xente nesta cidade. Queren instalar 3 cámaras en 3 centros culturais ao chou. O sea, sin decidir no prego antes cales son. Por qué? Porque non decidiron que, bueno, que van a colocar 3 cámaras, pero non decidiron onde, cando e por qué. Senón, bueno, que xa o decidiran e xa o contarán a empresa de animación sociocultural. E, bueno, hai que decirlles a este goberno que as empresas de atención ao público non son empresas de seguridade, é que os centros socioculturais non son espazos como pode ser, bueno, uns grandes almacéns. É que eu algunhas veces, cando leo os pregos, realmente non entendo moi ben de que os conceptos que utilizan, pero isto pode vulnerar a imaxe da xente, porque non está controlado, non se decidiu nin cando, nin onde debían colocarse 3 cámaras de seguridade para control de aforo, non? O Romaño aparece nos pregos que vai a ter animación polas mañás, precisana pola tarde. Entón, isto é un erro. En Santa Marta otorganlle 23 horas e só teñen 11 pola subrogación. En Fontiña sucede o mesmo. A bolsa de hora plantéxase para actividades con un orzamento de 11 euros a hora. Iso non hai actividade que poidas programar de calidade pagando 11 euros a hora. É un desaxuste ou unha incorrección. O prego de novas tecnoloxías primeiro fala de 9 meses e logo fala de 10 e 11 meses. Tamén hai desaxustos. Non se recolle quen vai levar as redes, quen vai levar a web, quen vai levar as apps. Fálase de 5 pantallas que xa terían que trasladar a empresa que está agora traballando, que pode ser a empresa saínte, que serían 5 pantallas novas, ou 10, ou de que estamos falando? O sea, son copias e pegas do anterior contrato. Intégrase Cornes, que é a Casa das Asociacións, no prego de bibliotecas e ningún outro prego, cando non é un centro sociocultural, é a Casa das Asociacións. En xeral, sí que o que gustaríame trasladar é que hai un nivel de inconcreción na redacción dos pregos que eu considero que son borradores. Non se informa correctamente sobre as bolsas de horas, como se van a controlar esas bolsas, como se vai a transparentar o seu proceso de xestión e de planificación. A subrogación nos pregos administrativos, aí, bueno, penso que os traballadores teñen moi claro que está en perigo a sucesión do contrato, pode haber moitos problemas ca subrogación.
E despois, esos 4 lotes, esa redacción, o que plantexa é que non está ben acoplada a relación entre as empresas e que se pode incurrir en solapamento de funcións. Entón, son 14 puntos, non son 4, por favor, que alguén do goberno lea estes pregos e que os retire, que comecen a traballar dende o principio. E por eso pensamos que é un tema o suficientemente importante, pensámoslo dende fai xa un tempo, non tivemos reacción de ningún tipo por parte do goberno, ímolo falar en pleno, queremos que quede grabado que o que vai decir o goberno sobre estos pregos, que non deberían ser pregos, que deberían ser retirados inmediatamente e reiniciar o proceso, porque falta moito traballo, e que xa non é incapacidade de xestión, é falta de traballo, é falta de lectura comprensiva, e aquí non vale todo. Estamos falando de moitísimos traballadores, e despois de como se van a xestionar durante 2 anos os nosos centros socioculturais, cun contrato que son 2.600.000 euros para unha cidade como Santiago. Que se vai facer con ese diñeiro, como se vai controlar e transparentar. E nada máis, se tedes algunha cuestión, algunha pregunta. Onte o BNG me convocou unha rolda de prensa para abordar esta cuestión e falaba de presentar un recurso de reposición, entendo que tanto que vostede de Compostela Aberta é a mesma. Non. Compostela Aberta fai unha semana presentou un escrito que é un rogo, porque consideramos que isto é o suficientemente importante como para que se fale no pleno municipal. Recurso de reposición, perfecto, os compañeiros do bloque, pois, despois de ler este rogo, pois, efectivamente, que está moi ben documentado, decidiron onte, pois, comentar ese proceso, pero nós considerámoslo dende fai unha semana, que isto ten que falarse no pleno da Corporación Municipal, porque nós queremos que o alcalde, xa que Javier Fernández, cando hai algunha complicación, non fala, que diga que vai facer con estes pregos. Entendes? E plantexámoslo fai unha semana e o goberno non nos chamou para plantexar como estaba esta situación e despois de toda esta desagregación de problemáticas, que isto é unha desagregación de problemáticas que ten que facer un concelleiro de goberno. Os concelleiros de goberno que tivemos responsabilidades en centros socioculturais, cando nos plantexan un borrador de pregos, temos que facer traballo. O que non podes é asinar o que che poñen diante e leválo á xunta de goberno, non? Entón, nós o que pedimos é que este xoves o goberno municipal retire esos pregos e que comece o traballo outra vez. Sí, pero penso que a licitación dos centros socioculturais sempre é un proceso que hai que, primeiro, hai que falar moitísimo cos traballadores. Hai que falar moito cos traballadores. Hai que ter unha visión. O que non pode son 2,6 millóns de euros. É moitísima xente traballando. De ir tarde, polo menos ir ben, pero ademais de ir tarde, é que lees os pregos, empezas a apuntar, empezas a achar xa non erros, incongruencias concretas, senón que a redacción dos pregos é totalmente inconesa, faltalle moitísima información, fálase das bolsas que son 132.000 euros de diñeiro público, dando uns datos básicos. Entón, isto, bueno, efectivamente, isto leen as empresas e din, isto con esta inseguridade, eu non me meto a isto. Que se vai presentar a esta licitación? É que
Entón, xa que o goberno non fai o traballo, a oposición sí, e queremos sabelo en pleno, que é o que vai facer este goberno con ese proceso. Nós o que lle pedimos é que retire inmediatamente os pregos. Pois moitas gracias.